Boas noites. Rosa máis eu, penúltimo acto, queremos darvos a benvida un novo círculo. Eu vou ler um poema, não é meu, é da Florbela Espanca, que é uma autora portuguesa bem conhecida. Quanta mulher no teu passado, quanta! Tanta sombra em redor, mas que me importa? Se delas veio o sonho que conforta, a sua vinda foi 3 vezes santa. Erva do chão que a mão de Deus levanta, folhas murchas de rojo à tua porta, quando eu for uma pobre coisa morta. Quanta mulher ainda, quanta, quanta! Mas eu sou amanhã, apago estrelas, hás de ver-me beijar-me em todas elas, mesmo na boca da que for mais linda. E quando a derradeira enfim vier, nesse corpo vibrante de mulher, será o meu que hás de encontrar aí. Este é um poema de Cesário Verde, eu gosto muito dele. É um autor português, para variar. Milady, é perigoso contemplá-la quando passa, aromática e normal, com seu tipo tão snob e tão de sala, com seus gestos de neve e de metal, sem que nisso a desgoste ou desenfade. Quantas vezes, seguindo-lhe as passadas, eu vejo-a com real solenidade lhe impondo toaletes complicadas. Em si tudo me atrai como um tesouro, o seu ar pensativo e senhoril, a sua voz que tem um timbre de ouro e o seu nevado e lúcido perfil. Ah, como me estonteia e me fascina! E anda a graça distinta de seu porte, como moda supérflua e feminina, e tão alta e serena como a morte. Eu ontem encontrei-a, quando vinha britânica e fazendo-se assombrar, grande dama, fatal, sempre sozinha e com firmeza em música no andar. O seu olhar possui um jogo ardente, um arcanjo e um demónio iluminá-lo, como um florete, fere agudamente e afaga como o pelo de um regalo. Pois bem, conserva o gelo por esposo e mostra-se, sem beijar-lhe as brancas mãos, um modo diplomático e orgulhoso que Ana da Áustria mostrou aos cortesãos. E, enfim, prossiga altiva como a fama, sem sorrisos, dramática, cortante, que eu procuro fundir na minha chama seu ermo coração como um brilhante. Mas cuidado, milady, não se afoite, que hão de acabar os bárbaros reais e os povos humilhados pela noite, para a vingança aguçam os punhais. E um dia, ó flor de luxo, nas estradas, sob o estilo azul e as andorinhas, eu hei de ver errar, alucinadas e arrastando farrapos, as rainhas. Este é um poema do Sr. Henrique Dória, que está aqui connosco esta noite. É a primeira vez que vou ler isto ao vivo. Bebo este vinho, acidulado e triste, no copo onde boia o tambor da minha infância a arder. E aí vou eu, de espada flamejante em riste, olhando a vida toda perecer. Vou pela dor dos campos, onde morde a erva o boi da paciência que me viu nascer. Vou pelos ares dentro dos olhos de uma águia errante, que o sol cega quando vai morrer. Vou pelos mares, num anel de fogo, que os odres do céu sopram. Para mim e a ti. Para tu. Se calhar já ouvi aqui há alguns tempos. Suposta maturidade luminosa que olha translúcido pendurado sobre um sol ardente de um inaugurado não se extingue. Que sacrifício de quem olhar desmerecido, que de mim tente, que de mim, que posto se segurará. Que sacrifício estará quem sobre quem pela luz não deixará de cair de todas as sombras sábias intransponíveis. Que existencialismo, que surrealismo, que pedantismo não segue uma clarividência dos olhos escachados por tantas ventarias, por vaporizações de tantos eunucos, num dia de sol encomendado com uma mão. Tendo tantos amantes quantos desejares, não contei, porém, os novos que se fazem com os velhos. E a senhora vossa mãe vos acompanhar à casa do vosso amante, deixei-a foder primeiro a esse costume. E quando for a vossa vez, fazei iluminar-te para entreteres. Quando de vós, de pé, encontrares diante de um cavalheiro que te à altura da vossa cintura e propõe-me foder-me, subi um banco a fim de colocares a vossa pombinha à altura das circunstâncias. Não esqueceis de dizer-se, por favor, eu quero uma preguiça, ou se responder obrigada quando vos dela oferecerem. Em geral, porém, colocai-vos antes de joelhos numa cadeira, levantai as costas das saias e abri mesmo o cu com ambas as mãos, de forma a apresentar-vos os dois ofícios, pois assim o cavalheiro saberá escolher com toda a liberdade a via preferida e essa a mais educada postura. Enquanto fores em púrpura, podereis sem perigo fazer amor com negros, caso os negros vos excitem. Porém, logo que vos venha a menstruação, rogai aos amantes negros que de preferência vos enrabem, pois dessas à luz o mulatinho, isso não deixaria de trazer bem grave prejuízo à vossa forma. E com os criados, se fores uma menina muitíssimo fudilhona, se andares constantemente com a camisa de lixo cheia de esperma e os vossos lençóis se apresentarem com bastantes notas, masturbei um bocadinho a criada, para que não dê à língua. Não deveis nunca chupar o criado do quarto na presença da cozinheira. Ela ficará com ciúmes e vai-vos denunciar. Ao subir para o automóvel dos vossos pais, não beijeis o motorista no pescoço, mas quando sentimos por vós conhecida que ainda há pouco teres fodido com ela 6 vezes. Não vos queixeis à vossa mãe pelo facto de a nova criada não quiser fazer um minete. Fazei com que seja posta na rua, invocando outros preconceitos. Não enrabeis à força à criada do quarto com cabo de uma vassoura, pois pode dar cabo da madeira. Quando a vossa criada inglesa tiver adormecido, não corteis os pinteiros, porque elas fazem cócegas nos bigodes. Se a cozinheira acender, que a examineis, em todos os pormenores a sua pachacha nada tirará para dentro os pozinhos irritantes. Não deveis lamber o olho do cu aos criados. É um serviço que podeis pedir, mas que não devem retribuir. Eu não vou aguentar ler mais, porque esta merda é pior daqui para a frente. Mas... Me sinto muito, mesmo muito emocionado por estar aqui convosco. Galícia com Portugal. Vou ler 2 poemas meus que vão sair num livro que irá ser publicado, penso que em breve. O meu falcão. Chamo por ti, Inti, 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 o meu falcão. O meu olho solar. Nasceste de um dos 5 ovos, nasceste da montanha mais alta. Em ti tudo falo do voo, em ti. Do azul conduzes as águas, a pradaria e o deserto. Guardas a luz dentro de duas ânforas, para com ela enfrentares a luz. Debaixo da tua íris há uma marca sagrada. Por isso nunca chegarei a ti, ao teu voo vertiginoso. Eu que sou só a sombra da tua asa esquerda, a tua serena força, que a tua serena força acaricia. Eu que sou só o meu crepúsculo. Três poemas em estilo japonês. Tanka, os tanka são poemas que requerem um rigor, uma contenção muito grande. São poemas em que o primeiro verso tem 5 sílabas, o segundo 7, o terceiro 5, e o quarto e o quinto 7 sílabas cada um. Portanto, é necessária uma contenção enorme, um rigor enorme para se conseguir isso. E os japoneses são realmente os mestres destes poemas pequenos, quase silenciosos, mas de uma beleza incomensurável. Eu tentei imitar, numa sombra pálida, os poemas japoneses. É assim, primeiro tanka. Tudo é tão igual, mas no nada se renovam chuva, rosto e chama. Ondas de Deus que nos provam, foices que a memória engana. Segundo tanka. Somos tudo e nada quando pensamos no mundo, e o amor que traga a morte, e com ela a vaga que nos levará ao fundo. Terceiro tanka. Se o ar é o pão do voo, se as aves são sementes do céu, nada é em vão, nem a morte, sombras, nós que o amor deu. Depois, dois pequenos poemas também de um livro meu que irá sair em breve, chamado Súbita Iluminação. No meu peito. No meu peito tenho uma gaiola com um tigre fechado. Irmão tigre com 2 pregos nos olhos e outros 12 espetados em círculo sobre o coração. Irmão tigre que tens fome de ternura, hás de morrer pregado na árvore do pão. O eterno círculo. O coração é feito do jarro das abas vermelhas, pintadas pela música. Devora-o, ó mulher. Os homens são feitos dos piolhos e das pulgas pelas danças de Deus. Alimenta-os, ó sangue. A casa e o mundo são feitos do fumo, do incenso dos homens. Devora-os, ó lume. As trevas são a vertigem da luz, com os seus grãos esmagados na monótona mó. Esmaga-os, ó tempo. A morada de Deus é o vórtice fundo, e o seu poder o eterno círculo. Engole-o, ó nada. Acabo de decidir que esta noite irei mercar lagartos para trenzalos con raios de lúa. Alugarei algún recuncho nunha desas estacións de trens baleiras e falarei para min mesma das mellores rifas coas que gañar unha partida de parchís. Se non chego a tempo ou non me ven, entón descomporei os poemas e veremos quen os lé. Entre os carrís do código de barras que me tatuou nos brazos, herdaredes as palabras da miña composición, violación de balbucires erguida na menstruación das manchas dunha maleta que nunca puiden desfacer. Aínda nunca aluguei os sentimentos. Con todo, cando marche, cando eructe a última caricia, bufarei, bulirei, cuspirei, cerriparei, zorrigarei, escornarei contra o vento no meu camiñar, engurrando, fuxindo dos rezos que nunca souben plaxiar nas oracións en mapas, nin compás en col das liñas da palma da man dereita. Esa man asasina do solpor das miñas vaguas, ouriños de silencio cabalgando por entre os cadaleitos dun semido rabuñando o orgasmo de rosarios en cápsula de vagua de diferentes nacións. Esa man holograma de onanismo do salitre apenas virxe, enferruxando a líbito das follas secas sempre amarelas. Masturbarei o ceo se é preciso e consumirei as soletas levantando as baldosas da estación, facendo que forniquen unhas contra as outras, ou leando coa penetración hipócrita do meu calzado. Losquearei os calcañares para agradecer as cifras do billete de saída, zurcindo o espazo coa suor das cremas ungüentos para cicatrizar as esporas dos exércitos no horizonte, armada de incólumes réptiles, indestructibles térmites, metódicas formigas, cruéis mosquitos, toda unha flota, unha mariña, un vagalume de olles enfurecidos alimentando a salvia dunha rosa hoxe, dun carabel onte, dunha orquídea antonte, dunha ortiga un día atrás. Un penedo, a flor murcha dun arame enferruxado, un código de barras tatuado nas miñas varices, unha parede como sostén, un puño como braga, un cinto como avante, un gargallo como bico, como agarimo, como piropo, e os ábacos serán a identidade da crompra, os que definan as saias que han viaxar comigo e decidan dos solpores que hai frustrar cos ollos pechados. Doídos de todo pecado, penitentes de fame consagrados á Eucaristía do silencio frugal que habitará, dende que esta noite asoballen fiestras, balcóns e beitorís, as sombras da luz artificial tan invisible como Lulí, cuberta de pétalos de cadeira chorando folerpas de neve bañada en viño, protagonista dunha novela de encontros religiosos e místicos de bufete, co meu hálito pendurado, peneirado, antes de que xerza a súa influencia sobre o que sei de letrear. Por iso, nese intre, apuntarei o arrecendo daquelas balas entre as impresións dactilares que me han tomar as teas que rasgarei a partir de hoxe, persignando as leccións de ovíparas despedidas con sufraxios de uniforme e o escapulario. Reinsireime, preñarei de min mesma e parireime nunha resolución de ecuacións infinitas resoltas en filas de empregos por cubrir, compositores blandindo as súas identidades, ciceladas con laca de unllas e cencibre para o alento humedecido polas esquinas dos pantalóns ben asustados. Persuadida toda agora, amazona tomadora de tixolas, tesoiros, blocos de combinación, braseiros, toallas, sobremesas en xarope, garfos mancos, mantelarías en debuxos, fregonas de espátula, condimentos e mesas de noite sen ganchos, este solpor cabalgarei sempre sobre as ferraduras do sur, sempre máis frío, máis chimpando as nubes aseonlladas ante min. E en canto abran as primeiras estafetas de correos, enviarei as cartas que me culpan de maquillar os ollos con jol, natural os brazos con calcomanías das que regalan con calquera compra as pernas, con pantis de fantasías que só a min maravillan beizos con pedras de azucre, aínda por abrir. E cos sobres que estorben, reciclarei os remites que comezan a miña colección de insectos. Emisaria do din-don que será cruzada pola rendición dos sables ante tortas nupciais que sempre fixeron bolsar, mais sempre larpeiras bacanais, escondéndome da comuñón dos meus corpos, das miñas almas, dos meus pensamentos, das miñas angustias, dos meus infames medos, das miñas dores de corda vocal, dos meus masacrados asubíos que pediron cita para unha pedicura de arquipélagos de leis toránicas cobardes coa colmea que tamén hoxe. Tomadas as decisións, alugarei coas vaguas, as humillacións, os hematomas, as interseccións, cun cheque en forma de aluminio, lavazada, cariño, desafío, e venderei a epiderme que deixen virse os vermes, inconsciente das sales que alimentaron os nosos xeranios, que tampouco foron meus, nunca. Cando esperto, de mañá, só quero unha cousa, unha montaña, un monte de lixivia de ajaspino, sei que é o único que me relaxa, aroma a infancia, a cuarto de castigos e entre soños, a cuartos de adicción e insomnio, a quinta anual de formación diaria, a quintas con valos en finca, a oitava de oracións en arrepentimento, a oitavas da rouba ou pinca de Mr. Proper, debe, tamén el. Detectáronme un cancro de piercing de cella esquerda á idade de 15 anos. Señor presidente, está seguro do que di? Perdeu os papéis? Detectáronme cancro de botella de vodka ao estómago de 17 anos. Xuxir algunha pregunta? Aportou algunha suxestión? Gustaríalle bailar comigo? Ten can? E se ten can, o seu can ten pulgas. Detectáronme o cancro dende que era pequena. Por golosa se temesina, por risoña e reiseñor. Por que non me mercas un croissant, mamá? Dictado. Esta madrugada, a primeira ministra, ao mellor, detectáronme que mentía, que levaba gafas porque era chic, que era anoréxica polo ritmo da palabra, que era de cor ou de banco negro, dependendo do día da fotografía, que tomaba café porque non me gustaba e fumaba porque non me apetecía, que choraba, que ría, que sorría, que saltaba, que sentaba, que me preguntaban e que respondía. Por iso, a miña idade, coa suficiente madurez para decidir os meus rezos, declaro que de maior quero ter cancro. Está traducido ao galego, escribeino en árabe. Emborrachoute a lúa, o partitura, o silencio da noite, borracho escondiches as bágoas. O tempo da noite non te espaceu, nin no amor, nin na morte, do silencio nin nas bágoas. Levántate en medio da noite. Dixo o silencio da conversa do bo canto. Esa bailarina coa fronte alta saudou a lúa cun baile e máis outro. Na noite pecha, faloulle con dous bailes, achegouse no tempo do luar, cun baile completo e outro incompleto. Outra vez cun baile na súa totalidade, logo cun baile non completo. O baile en coro rodeaba os movimentos do baile, burliron como os círculos da morte, onde acabou o conto cun morto falecido. Este é un poema moi curto que escribín hai moito tempo. Fitándome aí, esme extraña, allea, como o silencio das pedras, como se non me vises. Négasmo. O esnaquizado ódiate polo que es. Increpacións. Un vidro negro para o que son un deus, deus do sangue e da terra. Négasmo sen beizos, sen lingua, sen fala. Négasmo con pensamentos, con risos e con escarnes vagas. Este poema non é meu, é de Paul Celan. Gústame moitísimo e é moi difícil de recitar para min, porque non ten ningún punto. Entón vou a ver que tal me sae. Negro leite da aurora, bebémolo ao anoitecer. Bebémolo a mediodía e de mañá. Bebémolo de noite, bebemos e bebemos. Cavamos un túmulo nos aires, alí non se sace aportado. Un home mora na casa, brinca coas serpentes, escribe. Escribe para Alemaña cando escurece, o teu cabelo dourado, Margaret. Escríbeo, e plántase diante da casa, e as estrelas faíscan, ela subía aos seus mastíns, asubía aos seus xudeus, manda cavar un túmulo na terra. Ordénanos, agora tocade para a danza. Negro leite da aurora, bebémoste de noite, bebémoste de mañá e ao mediodía, bebémoste anoitecer, bebemos e bebemos. Un home mora na casa, brinca coas serpentes, escribe, escribe para Alemaña cando escurece, o teu cabelo dourado, Margaret. O teu cabelo cincento, Sulamita, cavamos un túmulo alí no ar, non se sace apertado. El grita, vos cravade máis fundo no chan, vos outros cantade e tocade. Agarra o ferro do cinto, brándeo, os seus ollos son azuis. Vos cravade máis fundo as pás, vos outros seguides a tocar para a danza. Negro leite da aurora, bebémoste de noite, bebémoste de mañá e ao mediodía, bebémoste ao anoitecer, bebemos e bebemos. Un home mora na casa, o teu cabelo dourado, Margaret, o teu cabelo cincento, Sulamita. El brinca coas serpentes, el grita, tocade a morte máis docemente, a morte é un mestre na Alemaña. El grita, tocade máis sombriamente os violíns, entón subiredes como fumaza no ar, entón teredes un túmulo nas nubes, alí non se sace apartado. Negro leite da aurora, bebémoste de noite, bebémoste ao mediodía, a noite un mestre na Alemaña. Bebémoste anoitecer e de mañá, bebemos e bebemos. A morte é un mestre da Alemaña, o seu ollo é azul. Acértate cunha bala de chumbo, acértate de cheo, o home mora na casa, o teu cabelo dourado, Margaret. El encirra os seus mastíns contra nós, regánanos un túmulo no ar. Brinca coas serpentes e soña que a morte é un mestre da Alemaña. O teu cabelo é dourado, Margaret, o teu cabelo é cincento, Sulamita. Titúlase Matar o personaxe. Ela deixou de escribir, soltou o bolígrafo e mirouse os dedos, con manchas de tinta azul. Despois levantouse. Foi o son familiar, o son da bota na bañeira que fixo que estivera en Vigo e que aquela fose a súa casa. Era inverno. Entón lembrouse del, pedíralle ese conto, e todo coincidía, o papel, a mesa, as colillas. De calquera xeito falou en voz alta para que todo aquel paisaxe de hábitos non a deixara mentre estaba a escribir. A culpa era del. El xa estaba fora do seu alcance, non estaría máis aí, posible no seu desexo. El ingresaría nunha ficción onde ela tiña previsto matalo. Doía, pero se cadra era mellor para evitalo, para desfacerse del. Mais aquela noite decidiu tentar o xogo que lle permitía sacar un as da manga e seguir coa partida, dar esquecemento a ese home, por iso tiña que escribirlle e facelo ben, porque mentras escriba vai estar salvado. Tería que buscar un orixe á escea, un punto xenerador que os encontrase co desexo, empezando polas bocas, tan preto dos dentes, da ferida. Quería velo indefenso. Decidiu deixalo, tomar un baño, encheu a bañeira de auga quente, mezclou sales e sumerxiuse no líquido levemente azul. Tentou relaxarse, pero lle foi difícil, porque cando alguén desexa un sitio na escritura, as predestinacións van desencadeándose e non podía deixar de verse caindo na trampa. Agora mira o seu corpo áxil no fundimento, como se aquel fluido fora un espazo de regreso para a súa pel. Na auga pensou naquel conto onde tiña previsto matar, e entón interesoulle saber como é un corpo invadido polo líquido. Deu a volta, meteu a cabeza unha e outra vez mirando ao fondo. O tapón da bañeira era só unha saída improbável. Aguantou a respiración, notou como se hinchaba, como a calor se iba expandindo o corazón, lle retumbaba o líquido. Pedíalle aire, os pulmóns, aínda que ata que a cabeza saíu despedida e respirou. Está excitada, pero gústalle probar as cousas antes de describilas. Quere saber a presión, o tempo necesario para que o personaxe deixe de patalear e axitarse. Quere saber da estrategia, como colocar a cabeza cara abaixo nun xogo perigoso. Instintivamente saiu da bañeira como da caixa dun mago. Non podía soster aquela historia dende fora. Os límites do conto son os seus propios límites e o resto só era silencio. Despois deitouse. Cando despertou era tarde. Soñou que era a larva dun insecto. Viu a estea dentro da crisálida, as pernas plegadas, os brazos contra o peito, disposta á metamorfose. Tomou un café. Un longo silencio compasou o ritmo da culler revolvendo, mentras distraeuse movendo revolvendo a linguaxe do soño, onde o seu colpo tecía un oco cego. Un tempo de crisálida que lle mudou a memoria e a forma de querer matar o personaxe. Cando saíu, deixouse ir polas rúas ca intención de encontrar imaxes que lle cambiaran a química das súas sensacións. Non quería chegar ao conto dun xeito tan torpe e pouco xenuíno. Había que matar, en ese acto non hai posibilidade de erro. Chegou a casa, ao abrir a porta recoñeceu o son dunha gota abríndose paso no aire, unha gota debuxando un camiño amarelo no corpo vacío da bañeira. Sentou frente aos papéis disposta a naufragar polo espazo das letras, pero xa nada valía, o personaxe da ficción xa non estaba preto. Quiso escapar, mutar ata quedar fora do alcance das paixóns. Se cadra era un relato que quería rematar só, pero ela non estaba conforme, por iso eliminou os últimos párrafos e quiso levar a historia a outra parte. Soou o teléfono, había que darse presa, ordear aquel espazo onde a soidade e os papéis tomaran posesión. Tería que porse ben fermosa, pois o personaxe non lle gustaban as feas. Entón lembrou o conto por riba da mesa. Se cadra fose mellor desfacerse del, deixar de xogar con aquelas construccións o posible, habería que rompelo todo. Esperou detrás da porta, sona o timbre, abre a porta. Cando despertou, soubo que estivera escribindo a noite. Polas manchas de tinta nos dedos delatores, non podía lembrarse dos feitos. A casa estaba alterada, as cousas perderan peso e calor. Tería que facerse cargo, ocuparse de poñer en orde o deterioro dos obxectos e os seus nomes. Fixo a promesa de limpar o piso e despois de ler o que escribira. Captúrote, ca velocidade de insecto, succiónote, expúlsote, son o teu molde, as miñas patas dianteiras acarician o peito mentras deixas de respirar, baixan pola túa carne, mírame e disponte a ingresar pola miña boca chupadora a este burato de morte que se vai encher de ti. Deixa de tremer, morre quedo e déixate devorar facilmente. Polo silencio da gota soubo que o fixera nalgunha parte. Non podía distinguir onde, o agua desbordaba a bañeira, o corpo dela ocupaba a toda. desarticulado, como un durminte, afogara o personaxe, devorara. Medran fieitos no meu corazón, e saben a cor dourada e seca. Murchan as miñas mans sen tocar a túa pel. Si, a túa pel é un plano a percorrer, é un desexo, é a prolongación do meu instinto fero. Nacen fiunchos e fentas no meu corazón, evocando os teus beizos, estimulándome coa droga que emana da materia gris. Si, a túa pel tamén é sinónimo de pracer. É a túa cara no meu pensamento. Os teus ollos escuros falan de tantas cousas, de tantos desexos, de tantos sentimentos. O mar! Murmura o meu oído verdades azul turquesa, molladas pola materia. A escuma que choca contra rochas impetuosas, conversa intervalos dun tempo infinito que se escapa entre as mans. O mar! E ti? O mar. O mar. O mar. E a túa face reflecida no H2O e impresa na miña pel. O mar. Cinco poemas pequenillos, son como unha secuencia, bueno, cinco secuencias dun poema. 1. Procuro na miña ansia o leite materno do meu idioma, xa que o sangue solidifícase polo frío dun idioma alleo. E xa non sinto a lingua na miña boca, poida que estea morta. 2. Érguense estatuas quebradas dende a distancia da palabra. Escoito o tamboril de pel, que non é máis ca soidade dunha causa xusta. Tamén intento sorrirlle o vento, pero é un inimigo insondable que rexeita o meu son. 3. A miña verba é tan forte e viva como un oso polar, mais semella que adormece nun inferno de costume e resignación, ou nun ceo de deuses mitolóxicos con cabeza de boi ou de nécora. 4. Inmorredoira hipocrisía soterrada baixo os meus pés, debe ser a raíña deste horizonte que indaga o meu anhelo e libera os meus devezos rachados na gran espera. Quero exixir coherencia nos dictames para a lingua láctea, planear sobre a grafía, mais o plebiscito coido que é adverso. Non quero porfiar tanto na idea, pero é preciso encomendarse. 5. Encomendarse a un santo fogoso e xordo para que interceda por min. E o encello xa non voa ras do chan, voa tan alto que o perdo no prisma da miña visión. Tal vez os grilos fan niño na cavidade estomacal cada vez que te aproximas e emerxen taquicardias nos contornos. A pel reflite propostas subxacentes. Intencionadamente convértome no espazo, na porción de terra que agarda a fusión co sol. E xazo feliz no instante en que os abrazos deixan entrever unha conexión perfecta. As pálpebras ábrense ao mundo que me amosas nas túas meniñas, na tua boca. Quizáis teña que falar de ti como un hipervínculo. Afumados calidoscopios reflicten cadáveres calcinados de indixentes que ben poidesen ser un mesmo. As noites afanse á provocada lentura das meniñas, encadeadas no aquelarre. A negra cascuda, axexante, ansía presas para poñer no caínzo, mais ignora que os ápteros tamén aprenden a voar. Mentres isto sucede nun atelier de glamour, outro eléctrico percorre a inercia do tempo. De repente xorde outra morte e decátaste dunhas olladas apresadas nas meniñas, das verbas de Antonte que parecen insuficientes. O tempo foxe entre os dedos, inexoráveis, oculto entre códigos imperceptíveis. Tan só un último alento exhala a lexible lectura de incienso e cinza. Rechían os dentes a crueza dun beixo que transporta a un último cadáver. O rito do corpo presente e posterior soterramento. Xace na sombra, atrapado na liña divisoria, onde polo momento non podo aproximarme. A néboa ergue vetas nos escenarios de mortes imprevistas. Fanse monólogos baixo a tenue luz das candeas. E as vaguas reconsideran a perpetuidade de desolados océanos. Grazas a todos por estar connosco. En agosto imos a descansar, non vai haber círculo poético aberto, tema do verán. Volveremos en setembro, de novo, o noso segundo sábado, e agardamos pois, que veñades, que esteades aquí de novo con nós despois das vacacións.